Ben, estamos aquí na Sala Malatesta de Compostela, onde se vai presentar pois o novo proxecto que están facendo pois entre a Mesa pola Normalización Lingüística, máis Fran Amil e a Tribo dos Incomprensíveis, A Voz do Vento, unha homenaxe a Manuel María, bueno, pois aproveitando que este ano o Día das Letras Galegas pois está dedicado a este poeta cheirego. Estamos aquí con Marcos e con Mónica, que son membros da Mesa, non? Vamos preguntarle primeiro a Marcos, que é o actual presidente da Mesa, que están de aniversario tamén en abril, igual que a nós. Bueno, que nos conte de onde sae, como naceu a Mesa, no seu momento, hai 30 anos xa, de como surdiu a Mesa pola Normalización Lingüística. Bueno, en primeiro lugar, parabéns a Gaceta Música, un proxecto tan necesario para difundir a música galega e que, bueno, tanta falta fai para que coñezamos de primeira man o que se move na música galega, porque máis non temos moitas máis canles prácticamente que a Voz e algún programa que condenan a resualidade na radio pública, non? A Mesa pois naceu a raíz dunhas xornadas precisamente sobre a situación do galego no ensino e co participación de AGAL no seu momento, da Asociación Sociopedóxica Galega e da Asociación de Escritores en Lingua Galega, pois precisamente para promover a normalización lingüística, non? A partir de aí constitúese con posterioridade como asociación. Levamos 30 anos xa de actividade permanente e continua a favor da normalización do galego, non? De alguma maneira, en contra de nos mesmos, en contra da nosa existencia, porque nun país normal non teria que existir unha entidade como a nosa, máis tamén iso quere dicir que ademais de que a situación da lingua galega está mal, tamén hai unha sociedade que resiste e que quere que a lingua galega pues, estea na situación que están outras linguas do mundo, non? Ni máis ni menos. Claro. Bueno, moitos ao sabedes, non? Pero para a xente que está un pouco despistada, que fai a Mesa? O sea, digamos, nun período normal de xestión, nun ano da Mesa, que tipo de actividades desenvolvedes? Todo centrado no ensino, hai actividades que van agora mesmo a Mesa, fai actividades além do ensino tamén, non? Que tipo de propostas, actividades, de reclamación se fan dende a Mesa, así en xeral? Ben, o ensino é un ámbito que está de actualidade, que sempre é necesario, tamén porque existe un decreto contra o galego no ensino, que pois a Mesa combateu desde os seus inicios, non? En todo caso, aspiramos a normalidade do galego no ensino, como aspiramos a normalidade do galego en todos os ámbitos, non? Actuamos a nivel nacional pois recollendo queixas da xente, tramitando esas queixas para modificar a situación do galego, non só no ámbito do ensino, tamén no ámbito da administración, dos servizos públicos, da relación coas empresas. Damos parabéns tamén ás empresas e entidades que utilizan o galego con normalidade, é dicir, temos unha actividade a nivel nacional en prácticamente todos os ámbitos da vida normal dunha persoa onde non se pode falar galego con normalidade, non? Que son, por desgraza, prácticamente todos os ámbitos da vida dunha persoa. E logo, pois a nivel internacional tamén promovemos esa denuncia, a aportación tamén da Mesa a loita pola dignidade tamén de outras linguas, pola situación normal de outras linguas, mas tamén pois de que se visibilice tamén a nivel internacional a situación da lingua galega, non? Entón actuamos dentro do país, fora do país e sempre en todos os ámbitos onde compra actuar, que son prácticamente todos, como decía, para que a lingua galega pode ser normal, non? Sí, porque é interesante o que dicías, non, de que tamén palabrizades ás veces, non, a bueno, empresas ou colectivos que empregan o galego, porque ás veces dende a sociedade que non está pois igual tan comprometida como a vos, non, na defensa da lingua, parece que a Mesa sai un pouco só cando pois creo que incluso hoxe vai ser unha das convidadas a tocar, que non lembro o nome, que non lle deixaban dar clases, dar aulas en galego no Conservatorio da Coruña, se non me equivoco, non, que sí, sí, é unha escola infantil. Entón a Mesa sai moitas veces sai nos medios grandes de comunicación cando hai unha denuncia así, pero non se visibiliza, non sei como mirades vos, non? Pero non se visibiliza moito esa outra actividade máis en positivo, digamos, non? Que tamén existe, non, dende a Mesa. Si, existe e moitas veces con risco para non só as persoas que o fan, tamén as empresas, tamén colectivos que o fan, porque por desgraza o galego, aínda que se pensa o contrario, non, de que ten unha legalidade que o protexe, na realidade é que se hai algo sobreprotexido é o español, non? Por poñer un exemplo, hai 500 disposicións legais que obrigan ou que impulsan o uso do español, non? 500 no Estado. Para o galego pois non chega a unha dúcia e non se cumpren, porque máis o límite está aí, en que non choquen con esas outras 500, non? A situación de desigualdade é evidente. Bueno, nós combatimos iso, non?
e tamén dando os parabéns porque e é certo que ás veces non se visibiliza tanto, moitas veces nós podemos ter que facer autocrítica, mas tamén non somos os únicos que actuamos e non somos unha organización da sociedade e a nosa capacidade de actuación pois é a que ten a propia sociedade moitas veces, non? Con seus límites e tamén coa súa capacidade. Efectivamente, os parabéns dámolos porque creemos que hai que reconhecer ese esforzo, ese sobreesforzo que hai que facer tantas veces. Vos sabes de lo ben, como entidade que traballa, ou como colectivo que traballa a favor da música galega, as limitacións que se teñen para usar o galego con normalidade. Como é a normalidade que ten un cidadán de Albacete para usar o castelán, ou un cidadán de Berlín para utilizar o alemán. Non? Ni máis ni menos, non é outra cousa. Só que, no caso galego, fai falta un sobreesforzo que nós tamén queremos que se coñeza, que se recoñeza e que se difunda. Pois sí, por desgraza, moitos dos galegofalantes podíamos contar todos anécdotas, non, de tipo de cousas. Vamos a pasarlle ahora a preguntarlle a Mónica, porque un pouco dixéronos a argallante de todo isto. Ela di que non, ¿no? Botalle culpas a Fran Amil, a culpa del, pero foi o propio Amilo que nos dixo que, bueno, que detrás deste proxecto tamén está moito traballo, moito labor feito por ela. Entón, primeira pregunta, de onde xorde todo isto? Como sae este disco? Este disco xorde realmente do convivio da cultura galega en Outeiro de Rei, na Carballeira de Santa Isabel en xullo do ano pasado. E ali eu non estaba soa, estaba Marcos, estaba máis xente da mesa e tamén estaba Fran Amil. Entón, pois comentamos un pouco a idea de que queríamos facer algo cos versos de Manuel María e xurdiu aí. O sea, penso que ten que ser a verdade de que a idea xa foi colectiva desde o comezo. De todas maneras, tivo que ser un proxecto complexo, quero dicir, pois coordinar, porque ás veces, quero dicir, dende un punto, moitas veces, dende, digamos, non sei como dicilo ben, como dende o mundo da lingua, da literatura, non se contacta tanto co mundo da música, non? Ás veces, incluso é novedoso, pois iso, que non sexa, pois non sei, algo centrado na poesía ou así, sino que sexa a música protagonista deste acto, bueno, os versos de Manuel María, obviamente, pero a música tamén. Iso foi buscado, como sa iso, de que sexa a música que transmita, pois, a obra de Manuel María, que non sexa, pois, un recital poético uso, non? Sí, un pouco a idea dentro da mesa era que queríamos tamén facilitar, dar máis recursos ao que sería a xente nova. Entón, intentar chegar á obra de Manuel María, que nos parece que aínda está da actualidade, e parecíanos o máis adecuado, pois, a música. En ese sentido, cando pensábamos no proxecto, pois quixemos que fose un pouco tamén a palabra de Manuel María, a música de Fran Amil, as ilustracións de Jano, todo o proxecto estaba un pouco pensado nese sentido. Sí, porque, dende logo que ten unha imaxe moi novedosa, non? Por exemplo, as situacións de Jano, tanto, bueno, pois o cartel que se emprega hoxe, como que se empregou na primeira presentación que se fixo un pouco máis cativa, precisamente na Casa Museo de Manuel María, pois o primeiro que sorprende, non, dende fora, é pois que é moi un deseño moi moderno, moi actual, é o primeiro que chama a atención, non? Aí imaginamos que pois que o traballo de Jano pois ten moitísimo que ver, claro. Sí, eu penso que Jano estamos moi agradecidos porque aparte desde o primeiro momento mostrou moito entusiasmo, moita ilusión con este proxecto, que o enchía moito poder facer algo con Manuel María, e a verdade é que colleu un pouco o espírito que queríamos, un pouco rompedor, moderno, actual, e que chegase ao que era así o público máis quizáis exixente. Bueno, se vai ser a presentación, digamos, con todos os convidados ou con a inmensa maioría deles. Vai haber opcións, vai haber ocasións de volver a ver este espectáculo en algún outro sitio? Hai algo xa, non se pode decir? Tedes pensado, polo menos, levar esta voz do vento, non sei se como a mesa ou igual ao propio Fran, tamén imos preguntar despois, isto vai continuar ou vai, digamos, a voz do vento morrer aquí hoxe? Non, isto vai continuar, isto é o comezo, é un pouco a presentación, digamos, oficial, a primeira, na que sí que podemos ver a todos os músicos, a todos os colaboradores e colaboradoras, e aínda que a presentación foi hai dúas semanas na Casa de Outeiro de Rei, non eran con todos, e a idea é que podamos escoitar en diferentes puntos do país e achegar esta música a toda a xente interesada.
Bueno, pois xa sabedes, podes ver o vídeo que estamos, vamos, que se vai facer, pero senón estad atentos ás redes sociais, que solamente aí para aparecerán as novas datas para poder ver A Voz do Vento, este espectáculo que estamos aquí hoxe grabando na Malatesta de Santiago. Normalización lingüística con toda esta a mesa maravilla. Sí que pensa. A mesa sí que pensa. Estamos aquí con outros colaboradores desta presentación da Voz do Vento de Fran Amil e a Tribo Incomprensível, o Antón Díaz, compañeiro de banda e de historias de moitos anos de Fran, pero bueno, que nos explique un pouco, Antón, ti, de onde sabes ti, quen ves sendo, Antón, como entrache tienes toda a música do país, como, resumidamente, pues, hai moito que contar, pero pinceladas, Antón. Como entrei en unha música do país? Exactamente. Joder, machín. Sicilia, 1990. Que, vaya preguntas, pues era un rapaz con inquietudes no instituto, tiña inquietudes culturais, ese tipo de merdas, e... Al fin y al cabo, eso va a xo carallo en un momento que montas un grupo de rock. Porque las inquietudes culturales se transforman todo en una espiral de ¿está viendo esto para todos los públicos? ¿Van a ver? Ah, perfecto. Una espiral de drogas, de alcohol, de sexo poco, lamentablemente. Pero bueno,
Foi cando montamos a banda, a miña primeira banda, Papa Queixos. Foi unha banda que empezou sin batería, ata que jodimos todo e fichamos a un batería chamado Fran Amil. Era o ano 93, xa choveu, Eu lucía unha longa melena, unhas trobas. Eu non nacera aínda. Non nacera. Xa non naceras. Dende aquel momento, despois dos dinosaurios, logo viñeron os papaqueixos e agora acabamos aquí na Sala Malatesta, ex Sala NASA, Santiago de Compostela, Rúa de San Lourenzo, presentando aquí este disco aquí do colega Fran, un tipo que levo 20 anos con el tocando, minto, 23 anos con el tocando a batería, e agora resulta que se pone a cantar o tío, e eu facendo os coros, Que humillación para un baixista, pero un baixista, no, coreando un batería, un batería, pero bueno, en fin, temos que pasar por todo tipo de tragos si queremos sobrevivir neste mundo cruel e infame. Ben, vamos a cambiar a segunda pregunta que estamos facendo a todo o mundo. Ti vamos a cambiar. Preguntamos a todo o mundo como contactou Fran coa xente para tocar. Ti vamos a decirche, pareceríache moi mal se Fran non che chega a chamar por colaborar neste proxecto, entendemos, non? Podía matarlo a hostias, entre outras cosas, porque agora poñeme a medalla. Todos están a hacer unha merendola en Castro de Rei, onde atopamos a Marcelino de Foz, o da ferretería Fuentes, onde a súa muller Mónica, a súa compañeira, traballa na mesa, atopounos e dixo: hai que facer algo de Manuel María, pero que non soe ao de sempre. E nos dixemos: joder, tío, estás falando cos adecuados. E realmente estamos falando con auténtica inconsciencia. Non sabía o que estaba dicindo. Pero non sabemos como a cousa floreceu, a cousa xurdiu. Dixen: mira, ficha Fran, porque eu non penso facer nada neste proxecto, porque non teño ni o tempo ni o talento compositor de señora Mil. Ficha este home e ponte ponlo a traballar, que en un par de meses vaiche facer todo o disco, toda a producción, toda a grabación, vaiche xuntar a banda, facer os arranxos, recoller as letras, interpretalas e liar os colaboradores. En tempo récord, así, neste país, con unos recursos escasos, pois aí saiu adiante esta alburgada, este proxecto de Manuel Mariesco. Non sei se contestei a pregunta, porque xa me... Perfectamente. Bueno, pues, foi un placer. Teñen que ver Se Zeta Música, gran programa. Pois nada, deixamos vos entón coa colaboración. Di que non te gusta facer os coros o seu amigo de batería, pero xa se ve que o quere ben. Aquí quedades con Antón colaborando na banda de Fran Amil nesta presentación da Voz do Vento, homenaxe a Manuel María. Estamos aquí agora co Fran Amil, o artellante maior de todo isto, inda que el vai dicir que non, pero é o artellante maior desta presentación, deste disco que se vai presentar aquí hoxe, A Voz do Vento, Fran Amil e a tribu incomprensible, vou non dicir ben, que antes o dicen mal. Xa lle preguntamos antes a Mónica da mesa de onde salía isto, non? Entón vamos a preguntar a Fran, bueno, como artellaches este proxecto, porque había unha idea, pero a partir de aí te desenvolveches, non, esa idea. Vale, a verdade é que a idea partiu da mesa pola normalización lingüística. Idearon pois construir un libro disco con poemas de Manuel María que estivera orientado a pois intentar acceder, digamos, ao público máis novo, non? A xente adolescente, que parece que hai como un baleiro para eles, porque temos últimamente ese boom do que ti tes falado máis dunha vez, do kiddie rock, da música para nenos, pero os adolescentes que teñen nada. Entón a idea foi crear algo para eles, pero ademais pois coa bendición de poder contar coa palabra de Manuel María, que é potentísima, e que, bueno, pois pensei que o propio sería darlle un toque contemporáneo, rock, funk, un poquito de ska, country, blues, xogar un pouco con ese, con sobre todo con ese, digamos, punto máis moderno para poder chegar aos rapaces, non? Porque hai moitas músicas de Manuel María, pero bueno, que igual están orientadas a xente maior e con outro estilo, ¿no? Perfecto, magnífico. Hai que expandir un poquinho todo o abanico do que podemos sacar de Manuel María, ¿no? Que para iso nos deixou pues, unha extensísima obra e moi interesante. Precisamente de toda esa obra tan extensa de Manuel María, como foi o proceso para a escolla dos poemas que xa musicaré? Un tema que foi unha cosa túa personal, contaches a colaboración da tribo, como surdiu isto? Perdón.
pois a escolma veu dada pola mesa pola normalización lingüística. Pasáronme 13 poemas, dos quais nun comezo iba a musicar 10, acabei musicando 11. Bueno, logo pois tive a inmensa fortuna de ir xuntando a un feixe de fenómenos que foron conformando os arranxos do disco e que sona como sona. A verdad que eu pola miña banda incluso hasta faría 15 discos máis, porque insisto que é tan extensa e é tan musical que hai un montón de tesouros para poder facer música. Seguro que virá alguén e o fará. Non sei se nós igual faremos algunha prolongación deste traballo, pero seguro que haberá quen fará moitas máis cousas e bueno, a verdad que estou moi contento coa escolma que fixo a mesa, en non sendo a que fixen eu, porque eu non a fixen. É genial, porque foi doado musicalas. Pensei que iba a ser máis difícil, pero unha vez que entrei, pois a verdad que foi doadísimo. Sí, porque Manuel María non é ou non era ata agora un dos poetas máis versionados, por decirlo así, na música, no rock galego, quero dicir, Cabanillas, por exemplo, pois, bueno, no, que somos do Morrazo, entón o Irmáns e Irmáns Galegos de Soac. Había algo dos Diplomáticos da época de Manolo Maseda, ese Galegos, Galicia, sí, somos nós. Enterime agora mesmo, que comentou fora da entrevista Marcos, o presidente da mesa, que o tema tamén histórico dos Diplomáticos, o de primeiro Porto Marín, eso tamén viña de Manuel Marí, sí, a cantiga das Encrobas, pero ti estás en Encrobas, eu non sabía. Pois non vai ser o único de cerca das Encrobas, ose, non? Porque tamén está o Bocisa. Pero claro, non había Celso Emilio, por exemplo, estaba o Peón de García MC e tal, non se collera moito a poesía dele, sin embargo, ti dis que foi, o sea, non se fixera antes, pero non por complexidade, non, simplemente porque non se fixera. Non creo que por complexidade, precisamente porque o que si ten a literatura de Manuel María é unha musicalidade interna brutal. Insisto en que máis aló das cancións que están no libro CD A Bo do Vento, hai moitísima moitísimos poemas que hubiera gustado, teria gustado poder facelas, non? Poder musicalas, quen sabe se no futuro, non o sei. E agora é importante presentar A Bo do Vento, presentar este proxecto coa banda, cos colaboradores e colaboradoras que aportaron, bueno, pues, eu creo que un inmenso traballo que seguramente que hoxe ides poder ver no concerto. Hoxe é o noso primeiro concerto, presentamos o proxecto, bueno, pues, estamos moi ilusionados coa aportación da xente que está. Hoxe non estará nin Jasper nin Belén Tajes, teremos o resto de compañeros e compañeras para darlo todo. Foi doado por unha banda montada, a Tribu, que xa están aí detrás portándose moi ben, aí bisbando en vez de berrar, non saen na cámara, pero están. Foi doado, pois iso, artellar, montar esta banda, e máis despois tamén por outra banda, como foi, pois iso, o proceso de escolla, pois das colaboracións, como a de MJP, está por aquí, o de Surso, de Leo. Como, bueno, contanos como foi ese todo ese proceso. Vale, a verdade é que o primeiro que fixen foi contactar con Paco Cerdeira. Xa tiña na mente que quería un grupo de rock, a poder ser un cuarteto. Xa pensei tamén inmediatamente en Alex Bardanca, que o baixista de Chuchis Amil, e entonces xa tiña a estrutura, non? No disco gravei eu as baterías, pero afortunadamente, a medida que foi o proxecto tomando forma, pois pudemos contar con Ro Muñoz, que é un clásico da música en Galicia. Entonces, bueno, a verdad que é un puntazo. Logo puiden contar, obviamente, con Marcos Casás, que fixe un traballo increíble, grabación de eventos, saxo tenor, saxo alto, trompeta, clarinete baixo.
a maiores para poder presentarlo en directo, pois bueno, tamén temos a imensa fortuna de contar con Martiño Mato no saxo tenor, con Brais López na trompeta e as colaboracións, bueno, pois que vou contar, non? Estamos falando de xente importantísima, tanto de unha fornada, digamos, xa contrastada, como podes, dentro do que a música galega contemporánea, como podemos falar de Xuso Souto, que non vou a presentar eu, a Bocixa de Cénzar, Jasper de Nao, antes en Xenreira, Antón Día dos Papaqueixos e Ultracans, Oleo e Armecájona, e logo as grandes descubertas, e para min pues, unha sorpresa moi grata que foi o traballo de MJ Pérez, que además presenta o seu libro, o seu disco Guerrilleiras, nestes mismos instantes, non? Neste tempo. E temos a Paula Romero, que bueno, canta en De Vacas, en Gramola Gominola, Belén Tajes, que ten o seu proxecto que se chama Voodoo Project, e que agora mismo está tamén neste sintres en pleno mes de abril, representando a Galiza en Irlanda no Tosta Cultural Cargo, ¿no? Entonces, a verdade que, bueno, pues todas as colaboracións, tanto, digamos, os músicos máis asentados que veñen de atrás, como esta xente que está pues queda máis recente, pues todos e todas están aportaron momentos maravillosos, e sobre todo que para min era interesante tamén poder contar con voces diversas, ¿no? E o que tamén estaba na mente da mesa era pues, que o traballo pues, fora un traballo común, ¿no? De o que a realidade son esas mulleres galegos e galegas traballando xuntos nun proxecto, ¿no? Eso é maravilloso. Xa para rematar así un pouco máis no plano persoal, a maioría da xente do que coñecemos a Fran Amile de tocar a batería. É certo que canta algún tema, xa os cantaba, se non me engano, nos Papaqueixos, canta os nos Ultracans e nos Tres Trebóns tamén, pero como ese paso, bueno, sei que algunha outra banda testido na que ti eras un pouco pois, o frontman da banda, pero como ese paso, non, de sair dai atrás do acubillo da batería que ninguén te mira e poñerte diante coa guitarra, se non me engano, non? Eso, dar a cara, como levas iso, Frank? Pois... Antes de empezar, ademais, pregunta guai para 5 minutos antes. Pois impresiona e asusta un pouco porque de repente sin a batería estás ali escondido entre os platos, non? Que os colocas de xeito que non te vexe a ninguén, pois de repente tes que levar o peso un poquinho do concerto, das miradas da xente. O que pasa que para min, a verdade que neste momento vital pois é unha inmensa fortuna, porque miro para a miña esquerda, miro para a miña dereita, miro para atrás e non vexo máis que non só vos músicos, sino xente que me transmite pois ganas de facer cousas, non? Porque me están arropando e entonces, bueno, a verdade que resulta máis doado, pero impón bastante. Bueno, hai que asumir as rendas de si dende que era neno quise cantar. Son un afortunado podendo facer. Ben, pois vámoslo deixarse aquí, que o Fran aparte xa están abrindo as portas, isto vai comezar en nada, non leamos máis. Aquí seguides con esta presentación da Voz do Vento na Mala Testa. Ben, estamos aquí con Paula Romero, outras colaboradoras desta Voz do Vento, deste disco homenaxe a Manuel María. A primeira pregunta, como o resto das persoas que van a colaborar hoxe, espera. Estamos con Paula Romero, outra das colaboradoras desta Voz do Vento. A primeira pregunta obrigada, igual que o resto da xente. Paula, contanos un pouco de quen ves sendo, de onde sae Paula Romero, para que non o coñeza, non o saiba. Pois Paula Romero, eu saio de cantar en diferentes formacións, canto en Agarmola Gominola, que é un grupo de música infantil. Ahora mesmo tamén estou cantando en De Vacas, en The Lollipops, e tamén estou en diferentes corais, no Coro Encaixe, bueno, estou en varios proxectos ahora mismo, e bueno, agora estou aquí para colaborar. E como te meteron a bordo desta Voz do Vento? Como foi a conexión con Fran Amil ou coa mesa, non sei, para colaborar no disco? Pois foi a través de Paco Cerdeira, que é membro do grupo da Gramola Gominola. Entón, pois nada, díxome se colaborábamos neste disco, que tiña moi boa pinta, verdade? E díxenlle que sigo o momento. Apetecíame moito.
Pois aquí quedades coa colaboración de Pablo, unha das novas grandes voces da música do país, aquí colaborando coa Voz do Vento hoxe na Mala Testa. A base rítmica dun grupo forma a batería e o baixo. A batería está moi ben, pero sin baixo a cousa non anda. E para o baixo está aquí o Álex, que, bueno, que xa leva tempo na música galega, pero nos conta un pouco como foi a súa, ou como vai sendo a súa trayectoria. Menos mal que a batería está ben, porque eu fago o que podo. Eu toquei un tempo en Fracasados de Antemano, despois deixei de tocar. Eu, gracias a Dios, non son músico, vivo de outra cousa, entón voume axuntando que me chaman, non? E bueno, chamoume Fran e me dixo se quería participar. De feito, participo con el no seu proxecto 86000 tamén. E a verdade que é unha sorte brutal para min, porque de abandonar o mundo da música, todo este momento da música en Galicia que tanto disfruto e disfrutaba, a volver de repente así e facer de todo, tío, este é algo brutal. Estou encantado. Si, sí, estás agora coa música para nenos con Chuches a Mil e coa música para adolescentes con isto entón, ¿no? Estás dándolle a todos os paus. Bueno, pero Chuches a Mil, tanto Chuches a Mil como Do Vento, é música para nenos de todas as idades, ¿eh? Porque estou seguro que o disfrutaredes, pero a tope. Pois xa sabedes, a gozar, a disfrutar coa Voz do Vento. Xurxo Souto vai ser outro dos colaboradores desta Voz do Vento, coñecido por moita xente, pero ainda así, vamos a facer a pregunta de rigor como os demais.
Quen ven sendo Xurxo Souto? Pois eu son un enchufado, porque teño a honra infinita de ser amigo dende moito tempo, ter tocado moito con Fran Amil, e teño a honra infinita de ter sido amigo do propio Manuel María. Entón, estou aquí levitando nesta maravilla. E como te apuntaste, Xurxo, a esta aventura da Voz do Vento? A cuestión é como non apuntarse. A parte que Manuel María inventou a música galega. Quero dicir que os grandes eventos da música galega, Voz Esteves, estaba Manuel María, Señor da Gaiola, Sobamonte, estaba Manuel María, Fuxen os Ventos, parecía que xa estaba toda a estética creada, realmente chega a França, ese poder do rock and roll e cambia o mundo. Como non podíamos estar aí? Pois aquí quedades coa colaboración de Xurxo con esta tribu incomprensível nesta presentación da Voz do Vento na Malatesta de Compostela. Ben, nun grupo onde o batería toca a guitarra foi falta alguén que toque a batería. Eso tocoulle a Ron Muñoz, que vai ser pois o batería da tribu incomprensível, pero bueno, pois igual que vamos facendo con todos os músicos da banda, ten que nos conte un pouco pois de onde saes ti, Rogo, de onde estás tocando, de quen ves sendo. Eu veño sendo do meu pai e da miña mai. Nada, bueno, eu levo tocando bastante tempo con Paco. Todo este chollo ven porque Paco grabou o disco a Fran e aquí estamos, chamoume Fran para tocar e encantado de que un batería te chame para tocar a batería. Entón foi así fácil e pregunta así un pouco para meter un pouco de pulla dentro da tribo. O batería que toca a guitarra ponse exquisito que a batería de atrás, o que, oye, que vas mal de tempo ou tal, así, ou non hai disso. Pois a verdade é que todo o contrario. Mira que igual viña un pouco, pero todo o contrario, todo está genial, todo guai, a verdade que super guai con Fran. Moi ben. Perfecto, sabedes que, bueno, hai bo feeling entre os baterías no país, polo que se ve. Estamos co Bocixa, outro dos colaboradores nesta Voz do Vento. Que nos conte primeiro un pouco quen é, de quen vexendo Bocixa, ti. Eu veño sendo un balbino de unha aldea calquera, pois eso, son un mozo que medrou coa música tradicional, que acabou no rock e que coñeceu un lote de xente que tamén está no rock e na música e na cultura galega e que a vivimos e que a disfrutamos, non? E das encrobas, se non nos enganamos, como enterámonos hoxe parte da familia de Fran Amil, que non o sabía, que tamén, o sea, foi viciño, el non, pero a súa familia era viciña. Claro, o seu avó era meu veciño e eu, moitos anos despois de coñecer a Amil, dixo, meu avó era o do panadeiro de Jontón, o da taberna, dixen eu, xa lembro aquel rapaz rubio, e era Amil, claro, e bueno, pois é un placerazo estar aquí con Amil, estar aquí con toda esta tropa que tocaba, non? Claro. Que no fondo son amigos de batalla, da música e bueno, pois se é cantar a Manuel María, pois un placer máis, porque cando eu escoitei con 9 ou 10 anos a cantiga das encrobas, sorprendínme e quedei como abrumado e ademais pensando como alguén lle pode cantar a esta aldea perdida e a este problema que estamos vivindo. Impactoume, medrei, coñecín a Manuel María, disfrutei un pouquiño e disfrutei a súa poesía e encantado, non? Entón foi doado que te meteran a bordo disto, non? Meteronte, foi... Como foi? Chamoute Fran para colaborar? Como surdiu? Sí, a Fran Amil chamoume por teléfono, contoume a historia. Tamén o Paco de Cénzar estaba no Allo, non? E vindo de Amil e falando de Manuel María, pois a dar caña, non? Muy ben, pois nada, aquí quedades coa colaboración de Bocixa nesta Voz do Vento. Homenaxe a Manuel María da Mesa e de Fran Amil e a tribo incomprensível. Ben, estamos aquí con un dos da tribo incomprensível, co Paco Cerdeira. Xa dixen o nome, pero que nos diga, bueno, xa sabes quen é, pero ti de quen ves sendo, onde ves tocando? Eu veño tocando, pois, en moitas agrupacións, non? Dende o 2006 en Cénzar, dende fai un ano na Gramola Gominola, estiven tocando con Mama Cabra, agora coa tribu incomprensível e algún outro proxectiño por ali que xa leva tempo. Vou outra vez o micro, senón o Paco agarra e non solta. Como te meteron a bordo desta historia da tribu? Como foi? Bueno, foi o Frank, imagino, non? Pero como foi ese contacto para entrar? Un día aí na casa falando, fixo unha proposta e nin agradoume, así de sinxelo. Non hai moito máis. Pois así de fácil foi, sabedes que o Paco é un tío que se pode liar fácil, convéncese sen moito problema, nada. Seguimos aquí coa presentación do disco. Estamos con Aarón Bouzón, un dos membros da tribu incomprensível. Aarón, contanos un poquinho de quen ves sendo. Ti onde sae Aarón Bouzón? Aarón Bouzón sae da súa mai e do seu pai. Logo sae do conservatorio, logo sae da gaita, logo
sae da frota travesera e logo parirono pois o señor Francisco Amil e o señor Antón Díaz, que me integraron no, para montar o maravilloso proxecto de Ultragans, e a partir de aí foi todo, isto é descontrol. Isto evoluciona todo de forma degenerativa. Temos que preguntarlle unha cousa a Alón en concreto, que é como se chama ese instrumento que toca, se eches o nome antes e non lembramos, como é? O instrumento ten un nome tecnolóxico moi complicado, chamase EWI, Electrical Wind Instrument, perdónenme os ingleses, pero coloquialmente chamamos de, atentos, pirulo. Ben, pois, sou un pouco mal, Arón, eu sou pirulo. Como entraron a colaborar neste proxecto? Bueno, ti compartes banda con Fragamil e con Antón, ¿no? Entón foi a conexión foi fácil, ¿no? A conexión foi doada, Fran, de feito, o sea, no momento que lle deron o encargo, el traballa toda hostia, fixo prácticamente 13 temas, creo que fixo, ainda que no disco sean 11, pois nunhas horas, xa non falo de días, falo de horas, e el visualizou o EWI, visualizou a electrónica, sabía que tiña tamén un tecladiño e dixo, Arón, conto contigo. E eu dixo, por suposto, maestro. Pois así de fácil é a conexión entre, bueno, entre músicos Ultracans e músicos da tribo incomprensible. Seguimos aquí na Malatesta en Compostela, na presentación da Voz do Vento. Ben, estamos agora con MJ Pérez, unha das colaboradoras deste disco a Voz do Vento. Bueno, é unha das novas voces, esta nova fornada da música galega, pero vamos a dicir mellor ela que nos diga un pouco quen é e que estás facendo, MJ. Bueno, eu son MJ Pérez, como ben dixeches, meu nome é María José Pérez, e por así dicilo son unha cantautora galega, por así dicilo, pero na realidade pois fago os meus propios temas e saio aí a defendelos, pois dando moita guerra, non? Por así dicilo, dando moita guerra. E tes, falando de guerra, tes un disco novo que é Guerrilleira, non é? Si, sí, de feito, aí o temos. Non é por facer publicidade subliminal, pero aquí está, Guerrilleira, nada, é o meu último disco, 12 temas que xiran en torno á guerra. Un conflicto bélico en sí. Que vas facer hoxe aquí na Voz do Vento? Que poema che tocou? Isto como foi? Escolléchelo ti, mandaron che toca, ti cantas este, MJ, como foi? Pois un día falou así Fran Amil comigo, pillome moi de sorpresa, e ali pues, empezamos a argallar, mandoume o tema Poceiras, que é o que me toca a min defender xunto con estes grandes músicos, e a verdade é que, bueno, empezamos a darlle voltas, e chegou o día da grabación todo pa diante, e eu super contenta de poder formar parte deste CD. Pois nada, quedades gozando do Poceiras de Fran Amil e a tribo incomprensível na compañía de MJ Pérez. Agora imos escoitar a María José Pérez, MJ Pérez, que neste intre está presentando o seu disco Guerrilleiras, co cual temos Avia Nova traballando a prol da nosa cultura, da nosa música. Hoxe estamos aquí a Tribo Incomprensible, que somos un poquinho compendio de algúns dos grupos que levamos anos movéndonos na escena galega, pero hai moitísimos máis. E bueno, maravilloso. Ojalá podamos todos amosar o noso traballo e ir avanzando. De eso se trata, non? María José Pérez. Guerrilleira! Hai moita guerra a quedar ainda por diante. O seguinte tema é Poceiras, ano 54, Terra Chá, e na maravillosa voz de María. Poceiras, xa pouco máis brilarán, hainas de 3000 maneiras e están tiradas no chan. A choiva fixo as nacer sobre o monte ou no camiño, e fainas o sol morrer. Poceiras,
O Leo vai ser outro dos que saia co seu escenario da Malatesta nesta homenaxe da Mesa pola Normalización Lingüística de Fran Amil e a Tribo Incomprensible a Manuel María. Tamén de sobra coñecido por todo o mundo, pero dinos, quen ven sendo o Leo? De onde sae o Leo? Pois nada, o Leo é un fulano de Mazamá, dende que naceu en xullo do 74 ata que a Palme, basicamente. Bueno, bueno, nada, que me gusta cantar e comunicarme e cando é con amigos, pois moito mellor. Bueno, son amigos moitos dos que tocan, pero como foi a conexión directa para entrar a formar parte deste proxecto? Chamou o Fran, como foi? Si, sí, nada, chamou o Fran, bueno, con Fran eu xa estive nun par de cousas, non? Fixemos aquel grupo de homenaxe a Lois Pereiro, Ondas Martenot. Creo que foi a primeira vez que tocamos xuntos, pero bueno, xa de tempo xa nos conocíamos, eu xa as miraba como baterista impresionante que é, non? Ese pulpo, tamén como pulpiño Viascón, non? Que bueno, a min gustame eles dous velos detrás, por detrás da batera, non? E aí cando ves todo o que fan, flipas, non? E nada, estivemos aí, xa, fan dos Ultracans, fan de joder, non me sabe, dos papaqueixos, estes papaqueixos, o Teno Traficante, creo que xa está no ADN de todos nós, non? Bueno, e despois tamén en proxectos coa banda Fura Fura, que fixéramos tamén na homenaxe a Cafóns. Bueno, a verdade que xa no, dame a impresión de que foi onte cando empecéi a facer cousas con el, pero xa salvamos unhas cantas batallas. E nada, esta chamoume e bueno, Manuel María sí que me parece que hai que reivindicarlo como poeta, pero sobre todo hai que reivindicarlo como letrista, ¿no? Porque Manuel María, xunto con Celso Emilio, é un dos máximos letristas da música de protesta en Galicia, ¿no? E entonces, claro, de alguna forma Celso Emilio sí que estaba aí, pero Manuel María estaba un pouco esquecido e Manuel nese papel, ¿no? E Manuel María, por exemplo, é o que firma o primeiro LP de Voces Ceibes, o sea, porque el fixo un disco de recitando poemas e é o primeiro LP da música de Voces Ceibes, ¿no? E de aí foi o pistoletazo e pillaron despois Voces Ceibes moitas letras del e moitas letras de Celso Emilio tamén. Son os dous que achegaron, bueno, que todo o mundo iba a eles e topaba cousas que cantaban. Pois máis nada, quedades entón coa chega con esa actitude punk que vai poñer o Leo as letras reivindicativas de Manuel María Quiose nesta homenaxe da Mesa de Fran Amil a Manuel María. A Tribo Incomprensible é unha banda de rock que acompaña a Fran Amil na presentación deste novo disco, pero é unha banda de rock que tamén ten unha potente sección de eventos de metais. O Martiño, o Richie e o Brais van ser os encargados hoxe de meterlle, bueno, pois esa forza a este novo disco. Vamos a preguntar ao Richie. Bueno, como surdiu a idea de meter ventos neste traballo, ¿no? Porque pensamos que foi el o encargado de realmente gravalos todos no disco, inda que os estean aquí os tres, pois, bueno, mostrándoos en directo, ¿no? Como foi o proceso? Pois o Amil, que me conoce desde hai non sei cantos anos, dos papaqueixos, estaba a artellar os concertos do seu disco para nenos, en conto revés. Durante ese proceso surdiu este outro proxecto do disco sobre os poemas de Manuel María e xa me enganchou, metía no estudio grabando e ensaiando para él e enganchoume para gravar tamén os ventos deste disco. Bueno, pois o Richie, como ben dixo él, é un bello coñecido, dos que somos máis bellos sobre todo, porque tocou nos Papaqueixos, histórico e mítico grupo de cando éramos adolescentes nos 90. Pero vamos a meter un pouco agora nun apuro, igual non sale ben, pero que nos conte un pouco el de onde salen estes dous figuras que fichaste aquí para acompañarte, o Brais e máis o Martiño, quen veñen sendo eles? Pois son dous musicazos, o Martiño é un musicazo, un saxofonista tenor que coñezo desde hai anos tamén, estudei con el no Conservatorio na Coruña e toquei con el, e toco con el nos Tres Trebóns. Brais é outro musicazo da Coruña tamén, que tocou en grupos como Fracasados de Antemano, un trompetista excelente, están aquí facendo o bolo con toda a Tribo Incomprensible, uníronse a nosa tribo. Pois sabedes, ventos coruñentos para a voz do vento da Tribo Incomprensible. Estradenses. Da bandeira. Os que son da bandeira, vaya. We'll be right back.
cabe en pocas páxinas. O sangue vertido no me dulio. A revoltas irmandiñas, pardo de cera. A vodos precursores ardendo en luminosa profecía. Y o lembrar a nosa historia verdadeira. Todo noso ser se pone. Alexandre Bóveda, que espera o de Rianxo a Rincleiras en fin dos emigrados o de toda a nosa historia verdadeira. Todo noso ser se pone en pé. Memorabéis esquecidos adrede nos manuais o uso. Esquecidos adrede nos manuais o uso. O lembrar a nosa historia verdadeira. Todo noso ser se pon en pé. Bueno, esquecíaseme. Moitísimas gracias, Gilbert, na mesa de son. Gran traballo toda unha tarde aquí ao pé do cañón, igual que Toño. Moitas gracias, Joseba e o resto dos compañeiros da sala Malatesta, que nos fixeron disfrutar e estar moi cómodos e moi a gusto. A verdade é que así dá gusto traballar. Moitas gracias a todos e a todas, a mesa, a GZ Música, a toda esta rincleira de Masters. Moitas gracias.